Na Coruña, un total de 81 familias denuncian que non poden entrar a vivir nos seus pisos de protección autonómica por mor dun atraso na entrega de medio ano. Unha demora que está a ter, segundo din, consecuencias económicas, porque poderían perder as condicións favorables da súa hipoteca. Son algúns dos 81 propietarios destes pisos de protección autonómica do barrio de Novo Mesoiro. Moitos deles asinaron no 2023 coa promotora Astuga Inmobiliaria a compra da súa vivenda a que seguen sen poder entrar. No contrato pon un plazo de 30 meses, os 30 meses no noso caso eran en novembro de 2025, pero desde a promotora sempre foron dicindo que ese plazo sería como moito julio, agosto, despois agosto, setembro, fuise alargando no tempo e aquí seguimos esperando. A promotora non nos informa absolutamente de nada. De feito, chamas e moitas veces nin che contestan o teléfono. A min o que me dixo o promotor desde o mes de maio, sempre po mes, vamos ás mueblerías, compramos os muebles, falamos co caseiro que deixamos o piso. E total, seguimos aquí esperando, gastando cartos e invertindo co edificio acabado, que está acabado, pois se falta dunha firma dun funcionario que teña que facela ou de non sei de quen, pois igual é plan de poñerse mans á obra e que fagan o seu traballo. Unha demora que, segundo aseguran, os está a prexudicar económicamente. Moi afectada. No meu caso, súbeme a hipoteca un montón, se non se firma antes do día 13. A nosa entidade xa nos subiu con vistas a volver a subir. E hai activo o bono Emancípate, que son ata 3.000 euros por ser a primeira vivenda por titular, de remata o prazo 30 de abril, que este ritmo non sabemos, porque imos de 15 en 15 días e tamén lles afecta no seu día a día. E un veciño, por exemplo, que fai todos os días 100 kilómetros. Contaba con 2 meses de retraso desde que empezou o cole, matriculounos aquí, e todos os días fan 100 kilómetros para traer os nenos. Desde a Consellería de Vivenda informan de que ao tratarse dunha vivenda de protección autonómica, os prazos dependen da promotora e que, unha vez que presente a documentación, será o Instituto Galego de Vivenda e Solo quen se encargue de comprobar que está correcta para darlle a cualificación definitiva como vivenda de protección autonómica. Por outra banda, a galega puxose en contacto coa promotora, pero polo momento non houbo resposta.